Ola, estamos a beiras do río Loio. Normalmente isto non se ve así, o río Loio mírase bastante máis arriba. Agora teríamos que estar baixo as augas do embalse de Belesar. E isto queda no concello de Paradela, a saír de Portomarín a Sarria, a moi pouca distancia. Habedes visto un ponte, esta era a zona pola que pasaba a antigua carretera, hoxe desaparecida, e o ponte, bueno, secuestrado, afogado nas augas do Belesar durante todo o ano, ao igual cos restos deste cementerio, desta pequena aldea e da capela que agora xa non existe. Chama a atención e é realmente curioso atoparse, bueno, algo que os cementerios neste país, un sitio bastante sagrado, pois que encontrarse que non se ven e que en momentos puntuales como agora salen, non? Esperemos que o día fora bo, que o verades disfrutado dos sitios onde fomos hoxe, e